E agora música, presentámoslles a María Xosé Silvar, SES, unha artista que acaba de gravar coa súa banda o seu primeiro disco, Admirando a Condición. SES é cantautora e coruñesa. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón. Velaí a temos María Xosé Silvar, unha moza da Coruña vencellada dende sempre ao mundo da música, ata que un día descubriu Santiago Auserón e dixo esta rapaza vale. Dende entón fai concertos sen necesidade de petar a tanta porta, montou a súa propia banda, SES, e publicou o seu primeiro disco que aínda está en pañais. É unha cantautora ecléctica que lle pega a todos os estilos e que lle canta o que lle cadra. Como a ela di, somos o que comemos, eu sempre comín de todo. Xa como persoa son moi visceral, entonces se teño día protesto, se teño día cariñoso compoño un tema pastelón, se teño un día familiar fajolle un tema a un ser querido ou a un familiar, se teño día tristeiro, fajo unha canción desas de chorar, e así. Se tiras a todo. E se teño día vacilón, fajo un tema deses de... Lanza unha queixa que en Galicia non hai apoio institucional e mediático para a xente da música para axudar a súa proxección, por iso é difícil existir. Ela faino a base de perseverancia e de recorrer ao pluriemprego. Como digo sempre, eu vivo da música, porque eu vivo de dar aulas, vivo de dar concertos, sempre todo está relacionado ca música. E para min iso é un privilexio, por qué? Porque eu sí que considero que para min o verbo vivir non ten demasiada ligación con todo o material. Para min, a verdade é que non é o que máis rico que máis ten, sino que menos necesita, e a min o que me dá sóbrame para vivir a vida como eu a vivo. Vellos mariñeiros vogando a velas vir. María Xosé, esa rapaza que, como din os seus compañeiros cando canta, bota por fora, di ter un único obxectivo á vista, que a súa música escoite canta máis xente mellor. Polo de pronto, nós xa o facemos.